Sentenza histórica. O Supremo condena o fiscal xeral do Estado. É a primeira vez que isto sucede na democracia. O Alto Tribunal imponlle unha pena de 2 anos de inhabilitación por revelar datos secretos da parella da presidenta da Comunidade de Madrid. Comezan os traballos para retirar o tren de mercadorías que descarrilou nas neves. Esta tarde un guindastre comezou a mover os vagóns e a mercadoría que está atravesada na vía. Despois, contámosles cando contan poder retomar a circulación. Polo momento foi en pouca cantidade e en zonas de montaña, pero podemos dicir que xa caeron as primeiras folerpas de neve en Galicia. O frío, que vai continuar tamén mañá, deixouse sentir durante toda a xornada e regalounos imaxes como estas do Cebreiro. Boas noites. Álvaro García Ortiz xa é o primeiro fiscal xeral condenado na historia da democracia. O Tribunal Supremo imponlle unha pena de 2 anos de inhabilitación pola filtración dun correo do mozo da presidenta madrileña Isabel Díaz Ayuso. 2 dos 7 maxistrados da sala anuncian un voto discrepante. Pues el juicio ha terminado, visto para sentencia. Menos dunha semana despois de oír estas palabras, o Tribunal Supremo dita a sentenza. Condena a Álvaro García Ortiz a 2 anos de inhabilitación para o cargo de fiscal xeral do Estado. O seu delito, revelación de datos reservados, pola presunta filtración dun correo do mozo de Isabel Díaz Ayuso, recoñecendo 2 delitos fiscais. El señor García Ortiz, el fiscal general del Estado, me había matado públicamente. García Ortiz terá que pagarlle a González Amador 10.000 euros de indemnización, ademais de aboar unha multa de outros 7.200. ¿Ha hecho usted llegar a personas ajenas de la Fiscalía el célebre correo de 2 de febrero de 2024? No, no lo he hecho llegar. No ha hecho. Non convenceu 5 dos 7 maxistrados, pero os seus argumentos tardarán aínda algúns días en coñecerse. A encargada de redactar a sentenza é unha das voces discrepantes, polo que ese cometido pasa agora a Andrés Martínez Arrieta, presidente da sala. Ata que non se escriba e se lles comunique ás partes, a inhabilitación non será efectiva. Eso entón o fiscal poderá presentar un incidente de nulidade, paso previo para recorrer ante o Constitucional, aínda que iso non impedirá a execución da pena. A condena é máis leve da que pedían as 7 acusacións, entre 4 e 6 anos de cadea e ata 12 de inhabilitación. Pedro Sánchez defendeu publicamente a Álvaro García Ortiz en varias ocasións. Unha das máis vehementes foi a finais do ano pasado. Durante unha conferencia de prensa reprochou aos medios de comunicación e á oposición que o acusaran sen probas. Esa acusación tan grave que han hecho medios de comunicación y partidos políticos de la oposición nada más y nada menos que a la reputación del fiscal general. Y la pregunta es, ¿quién va a pedir disculpas? ¿Quién va a pedir perdón al fiscal general del Estado? ¿Quién lo va a hacer? Porque ha habido mucha gente que ha exigido su dimisión, sin pruebas. O Partido Popular pide a dimisión de Pedro Sánchez e a convocatoria de eleccións tras coñecer a sentenza do Supremo. Desde o Goberno din que non comparten o fallo. Nos próximos días nomearán un sustituto para Álvaro García Ortiz. ¿Sigue confiando en el fiscal general del Estado? O presidente do Goberno evitou avaliar a sentenza do Supremo ante a prensa. Si que fixo no acto en que participou no Congreso este chamamento a defender a democracia. Frente a aquellos que se creen con la prerrogativa de tutelarla, onde moitos ven unha referencia velada á condena ao fiscal xeral. Nunha declaración institucional, o ministro de Xustiza anunciou que nos próximos días nomearán un substituto para García Ortiz e deixou clara a posición do Goberno. El Gobierno tiene el deber legal de respetar el fallo, pero también el deber moral de decir públicamente que no lo compartimos. Desde o Partido Popular celebran a condena do fiscal xeral. Consideran que foi un peón do Goberno e apelan á responsabilidade política de Pedro Sánchez. Un mínimo de decencia requeriría del señor Sánchez, en primer lugar, disculpas a la justicia y a la ciudadanía. Tampoco habría otra salida que la dimisión del presidente del Gobierno. A presidenta madrileña publicou este chío en que acusa o Goberno de utilizar os medios do Estado para facer, di, política a custa dun particular, en referencia á súa parella. Sumar, o socio maioritario do Goberno, ve na sentenza do Supremo un golpe xudicial en toda regra. Tamén a criticaron, en maior ou menor medida, o resto de socios de investidura.
Santos Cerdán, ex número 3 do PSOE, desfruta do primeiro día fora da cadea onde ingresara investigado por presunta corrupción. Insiste en que é inocente, mentres os seus compañeiros de partido marcan distancias con el e defenden a limpeza das contas do partido. O Partido Popular xa pediu a súa comparecencia no Senado para decembro. Santos Cerdán pasou a primeira noite en liberdade na súa casa de Milagro, en Navarra. Saiu en coche, pero non quiso parar para responder as preguntas dos xornalistas. Si o fixo nada máis saír do cárcere para referirse aos informes da UCO. Muchas mentiras y hay muchas manipulaciones. Onde el ve manipulacións, o PSOE ve isto. Son unos indicios sólidos. Indicios sólidos que os pillou por sorpresa, din. Nos sentimos muy decepcionados y nos sentimos muy impactados. Santos Cerdán ameaza con falar. Los próximos días no se preocupen que hablaré con todos. Pero no PSOE non temen nada. En este momento no tenemos ninguna información que pueda comprometer al partido. Están tranquilos como no PNV, que segundo a UCO propuso varios nomeamentos a Santos Cerdán cando negociaban co PSOE a moción de censura a Rajoy. Nosotros estamos absolutamente tranquilos, ¿no? Y tampoco nos van a amedrentar 4 titulares sin ningún rigor. En decembro, Santos Cerdán terá que responder as preguntas dos senadores na Comisión de Investigación do caso Coldo. ¿Quién daba las órdenes? Porque ya sabemos que Santos Cerdán es el 2 del sistema corrupto y Pedro Sánchez es el 1. Este xoves tocoulle o tesoureiro da asociación que recadou cartos para as primarias que gañou Sánchez. Ningún euro foi pro PSOE, dixo. Absolutamente ninguno. Tamén hai novidades para José Luis Ábalos. A acusación popular que leva o PP reclama para él 30 anos de prisión, os mesmos que pide para Coldo García. En liberdade con cargos, os 5 detidos en Almería polo suposto cobro de comisións ilegais a cambio de contratos públicos para a compra de máscaras durante a pandemia. Entre eles, o presidente e o vicepresidente da Deputación, que xa foron expulsados do Partido Popular. Hai 17 investigados e 7 empresas presuntamente implicadas no caso. Hoxe, 20 de novembro, cúmprense 50 anos da morte de Franco. Españoles, Franco ha muerto. Hai medio século daquel momento en que o presidente Arias Navarro pronunciou aquela frase solemne, rotunda. Automáticamente o país comezaba a prepararse para unha etapa de gran cambio. Entre dúbidas e esperanza, a transición acelerou o final da ditadura e a chegada da democracia. As primeiras eleccións en máis de 40 anos ou a aprobación da Constitución e do Estatuto de Autonomía de Galicia foron algúns dos fitos daquela época que nos converteu nunha sociedade diferente. Está dando moito que falar o vídeo que lanzou hoxe o PSOE polo aniversario da morte de Franco. O protagonismo é para Pedro Sánchez, Zapatero, Almunia ou Rubalcaba, pero apenas hai 2 segundos para Felipe González, moi crítico ca dirección actual dos socialistas. O vídeo remata cunha imaxe de Sánchez cas vicepresidentas Díaz, Ágesen e Montero. O Goberno lanza unha segunda proposta aos funcionarios, subas de salario do 11% entre agora e 2028. Os sindicatos acollen con reservas a última proposta do Goberno, a suba dun 11% entre 2025 e 2028. Non se concreta a distribución por anos, pero onde o Ministerio manteñen que as porcentaxes non poden superar o 4% entre 2025 e 2026. Ese 4% de reparto entre los 2 años sigue siendo absolutamente insuficiente porque condena una vez más a los empleados públicos a seguir perdiendo poder adquisitivo. CESIF pon nese 4% a liña vermella e consideran que o Goberno aínda ten flexibilidade. E de mantelo, pese a suba do 11%, non descartan movilizacións. Dende a UGT sinalan que están moi preto de chegar a un acordo e o Goberno expón que non hai un plan B, polo que lles pide ás organizacións sindicais que falen coas súas organizacións para decidir unha resposta conxunta. As partes volverán reunirse o vindeiro luns. As taxas aeroportuarias van subir por riba do 6% o ano vindeiro en España despois dun ditame da Comisión Nacional da Competencia. A AENA vai poder aplicar os incrementos a partir de marzo do ano que ven. O anuncio chega nun contexto en que compañías como Ryanair reducen presenza nos aeroportos españois alegando altas taxas no noso país. O aumento vai repercutir no prezo dos billetes de avión. Stellantis ofrecerá compensación aos afectados polos motores defectuosos. Chegaron a presentarse unhas 3.000 demandas nos xulgados.
Tras meses de negociacións, a Asociación Acestel di que a compañía destinará 1 millón de euros a compensar os damnificados. Ademais, Stellantis ofrécelles os que teñan estes motores unha revisión gratuita e reparación ante futuras avarías. Calcúlase que en Galicia hai uns 19.000 vehículos afectados das marcas Citroën, Peugeot, Fiat, Opel e DS. A mobilidade urbana está cambiando con novos modelos de transporte público. Os taxistas piden máis control das empresas que ofrecen servizos de transporte con condutor, as coñecidas como VTC. Mentres que Uber, Cabify ou Bolt buscan o seu lugar nas cidades galegas. Adoitan ser recoñecibles. Neste caso a marca optou polo verde vistoso, unha cor que cunha frota de 25 coches eléctricos é cada vez máis visible na cidade da Coruña. Operan desde o pasado mes de setembro pola cidade e cun radio que chega ata Ferrol e Santiago para solicitar e pagar o servizo a través da aplicación no teléfono móvil. Pues ya acaba de entrar en un servicio, acabo de aceptarlo también y a recogerlo. Sí. Vale, acompañamos. Vamos. Una aplicación sencilla, entrar, registrarse y nada, elegir. Por ejemplo, un día como hoy que empieza a llover y no para de sonar aquí la aplicación. Que la gente sale de fiesta, sale para pasar un buen rato fuera y también hay alta demanda, por ejemplo, sábado de noche. 24 horas, que es todo el día, y toda la semana, en plan 7x7, 24 horas. Cada día en plan aumenta la demanda de lo que veo. Con los coches verdes en la ciudad hay gente curiosa, en plan que quiere saber qué es. Los conozco, pero yo de momento no me coincidió. Gracias por informarme porque no tenía ni idea. Y las conocía, pero no sabía que operaban aquí en Coruña. Me agrada mucho la verdad porque tienen la aplicación esta que ya la pides. Sí, monté unha vez nel. Están permanentemente circulando, por iso podemos escoller o que máis nos conveña en tempo de recollida e prezo. A nosa carreira chegou á súa fin. Toca recoller o pasaxeiro e cumprir co servizo. 5 días despois de descarrilar un tren de mercadorías nas neves, comezaron os traballos para a súa retirada das vías. En que punto están, Alejandro, e cando podería estar reaberta a circulación? Sí, pois estes traballos poderían prolongarse ata 2 semanas. Uns traballos que se están a dividir en diferentes fases. Nas últimas horas retirábanse os 7 vagóns que estaban en pé sobre a vía e hoxe comenzaron a retirarse os outros 9 máis a locomotora que están emborcados, máis a carga que teñen que manipular con moitísima delicadeza. Para eles os operarios están a empregar un guindastre de grandes dimensións, así como tamén maquinaria pesada. Mentres duren estes traballos, permanece pechada a circulación entre Vigo e Ourense, por iso puxose en marcha un plan alternativo por estrada. Grazas, Alejandro. O presidente da Xunta reclama investimentos para a conexión por AVE de Galicia con Portugal. O Ministerio prorroga un ano máis os informes sobre a saída sur de Vigo. Alfonso Rueda advirte que non é viable o prazo de 2030 que deu o Goberno. Imos ser realistas, imos poñer unha data xa definitiva, non é enganar a xente. Sempre dixemos que o ritmo que se vai antes do 36, 38 non vai estar, por lo tanto, de nada sirve facerse trampas a nós mesmos, como intenta facer o Goberno Central. Eu pido, dunha vez, un compromiso con Galicia, como están tendo con outros lugares. Augas de Galicia reparará a presa de Eiras despois de detectar fallos que poden comprometer o suministro da cidade de Vigo. Toma a decisión tras comunicarlle á concesionaria de Vigo, Aqualia, que a situación vai a peor e que os técnicos detectaron fugas de auga. Os traballos van custar 2 millóns de euros. Esta presa dá servizo a 400.000 persoas. Imos solucionar o problema e despois veremos quen se fai cargo ou non deste custo que ademais de acometerse a obra de maneira urxente, tamén teño que adiantar que non se trata de 48 horas nin de 4 semanas, sino que vai máis alá. As estatuas do mestre Mateo que a Xustiza obrigou a familia Franco a devolverlle a Santiago chegarán á capital de Galicia o día 11 de decembro, procedentes do Pazo de Meirás. As obras de arte pasarán a formar parte dende ese día dos fondos do Museo do Pobo Galego. Na súa orixe, as figuras de Abraham e Isaac formaban parte do Pórtico da Gloria.
Xa están aquí as primeiras nevaradas da tempada, caeron nos lugares habituais, como Pedrafita do Cebreiro, o Courel ou os Ancares. Non é que deixaran grandes espesores, como ven, pero sí un manto branco que a partir de agora será unha estampa cada vez máis habitual. A masa de aire ártico que desde onte nos acompaña aínda quedará polo menos connosco outras 24 horas. Outra imaxe deste día, o colectivo Sete Espadaelas reinterpretou esta tarde os traxes tradicionais de Galicia inspirados na obra pictórica de Castelao. Son 43 modelos que se puideron ver neste desfile na Deputación de Pontevedra. Cada estilismo corresponde a unha clase social dos séculos XVIII e XIX. A pasarela é unha das actividades que organizou a Deputación co gallo do 75 aniversario do pasamento do político, médico, escritor e artista galego. Cada vez vivimos máis e, de feito, a esperanza de vida acaba de marcar un novo récord en Galicia. Acada por primeira vez os 84 anos de media. Na esperanza de vida teñen moito que ver avances médicos como as vacinas ou mesmo os primeiros anos da infancia. Son temas que se abordan, Iván, no taller de infeccións e vacinas que se celebra na Cidade da Cultura. Profesionais sanitarios de todo o mundo reúnense durante 2 días en Santiago para falar de infeccións e vacinas. Aquí abórdanse aspectos tan importantes como o papel que xoga a primeira infancia nas enfermidades da vida adulta ou tamén o papel, o peso fundamental cada vez maior que teñen as vacinas na nosa saúde. Tamén se falou de enfermidades de animais e a súa transmisión aos humanos, e unha das ponencias que máis interese xerou foi a que versou sobre a próxima pandemia, como e cando chegará. Unha pregunta para que lle decimos que de momento non hai resposta. Un dos líderes mundiais en viroloxía, que é o profesor Osterhaus, que veu a falar precisamente de cal é o risco inminente de unha próxima pandemia, de onde pode vir ou cal pode ser o axente responsable. Obviamente non o sabe porque non é mago, pero que si sabemos é que vai ter que ver seguro con unha orixe animal. Temos unha información de última hora. Un motorista de 28 anos faleceu esta tarde nun accidente de tráfico en Moaña. O mozo quedou atrapado debaixo dunha furgoneta. Os equipos de emerxencias desprazados ata o lugar liberárono e intentaron reanimalo, pero sen éxito. A Policía Nacional acudiu a primeira hora desta tarde á Facultade de Informática da Universidade da Coruña, no campus de Elviña, por unha ameaza de bomba que resultou ser falsa. Un home alleo á universidade entrou nas instalacións afirmando que tiña un artefacto na mochila. Activado o protocolo previsto para estes casos e controlada a situación, os axentes descartaron a existencia de perigo real. O home podería padecer problemas de saúde mental. Condenado a 11 anos de cárcere o atracador dun banco da Ponte do Porto en Camariñas. O home entrou disfrazado cunha perruca e unhas lentes de sol nesta sucursal da Costa da Morte. Ameazou cunha arma ao empregado, golpeouno e atouno para coller os cartos da Caixa Forte, algo máis de 44.000 euros. O detido foi condenado a prisión por un delito de roubo con intimidación e, ademais, tívose en conta como agravante que é reincidente. Cantas veces, no medio dun atasco, non lles entraron ganas de baixar do coche e poñerse a dirixir o tráfico? Pois iso debeu ser o que pensou unha monxa de Roma. En pleno caos circulatorio, nas proximidades do Coliseo e sen axentes á vista, a relixiosa púsose no medio da rúa, como ven, para sacar os condutores daquel atoamento. E a xulgar polas imaxes non se lle deu nada mal. Quen sabe, se cadra a axuda divina é a mellor solución contra os atascos. O avance da tecnoloxía no eido laboral é imparable, salvo en determinadas profesións que parecen a salvo precisamente da chegada da IA e da robótica. Son os oficios de sempre. De momento, Manuel non para de dicir que non. A súa pequena empresa non pode atender máis encargos. A de Francisco, electricista, tampouco. Nos levamos máis de ano e medio rechazando moito traballo por non poder atendelo. De feito, me ten chamado de outras constructoras e teño que dicirlle que non, porque non teño personal suficiente para atenderlos. Así que, de momento, fontaneiros e electricistas son dos oficios máis demandados. De momento, buscados e ben pagados. No sé si para ser millonario no, pero para trabajar y tener un trabajo y un futuro en la vida, seguro. Segurísimo. A xente nova lle están rompendo moito a cabeza con novas tecnologías, moito traballo de despacho, de estar sentado diante dun ordenador, pero a nosa profesión, o noso oficio, necesita de xente en obra. Hai cousas que non se poden facer a través do ordenador. Pero xa hai robots que o poderían facer. Isto son imaxes reais, prototipos de traballadores manuais. Nos próximos 2-3 anos, pode que incluso antes,
Temos unha nova oleada de robots humanoides que se están a desenvolver especialmente en China, pero tamén en Occidente, que además son robots que aprenden coa interacción co mundo real. Xa están en produción, xa os temos, por exemplo, Figure é outra empresa que teñen un protocolo de comunicación chamado Helix, se comunican entre eles, estos robots xa existen, non é ciencia ficción. Que non cansan, nin cobran, nin reclaman dereitos laborais, e ollo, xa están en marcha. Das antigas cociñas de ferro, os fogóns de gas e as actuais placas de inducción. As cociñas domésticas revolucionáronse nas últimas décadas coa incorporación das novas tecnoloxías. Robots que cociñan por nós ou neveiras que nos fan a lista da compra. Ata aí chegamos. Mi nuevo Edesa está tan bien pensado que todo en su interior es espacio utilizable. Podemos facer un inventario de alimentos do que temos dentro do refrigerador para facer recetas, para saber o que temos que comprar. Frigoríficos intelixentes que ata envían ao súper a lista da compra ou placas de inducción que prescinden dos fogóns. Podemos poñer a olla en calquer zona da placa. El automáticamente, no momento que a poñamos, detecta onde está esa olla e o único que lle temos que poñer é a temperatura e o tempo que queremos facer. Nada que ver con aquelas cociñas de ferro con sabor a pasado. Unha aldea tiña esa que lle digo de leña, pero aí que xa sempre tuve esta. Comprei un piso e teño esa, a eléctrica. O aforro é a motivación principal dos novos electrodomésticos, aforro enerxético e de tempo. Pois mira, a air fryer porque se cocina sin aceite, se supone que todo é máis sano. Consumía moito menos, son máis rápidos, todo que sea aforrar tempo. É un pouco antigo todavía. Gustan máis cousas así, a comida moi feita moi lentamente. Agora duran menos e custan aparentemente máis. En proporción ao que costaba fai 20 anos é máis económico, xa que, por exemplo, unha lavadora fai 20 anos pois costaba prácticamente o sueldo dunha persoa. Un futuro distinto ao que imaginaban neste anuncio dos anos 70. Ensaladeras automáticas. ¿Queréis fruta? Sí. Non saímos da cocina e, ademais, con este frío, o corpo pide comer quente. Aquí somos de caldo de grelos, pero hoxe imos abrir o pote ao mundo. Se preguntamos que é o mellor para facerlle fronte ao frío... El caldo galego. El caldo sempre, aquí non hai discusión. Pero ollo, porque o rei das nosas mesas lle están saindo competidores. En mi local tenemos dos sopas muy típicas que a la gente que le gusta mucho. Una sopa es esta, que lleva carne, puede ser de cerdo o de ternera. Y también tenemos esta opción, es de langostino, ambos picante. Sopas que chegan de fora, como este ramen. Con unos fideos, productos da nosa terra, pues pok choy, tamén ten alga, ovo. Ou estoutra sopa peruana que din que cada vez ten máis adeptos. Nosotros con los pescados que ya tenemos madurados los pasamos ligeramente por la brasa y luego le añadimos verduras. E que moitas veces tamén botan mandonoso. Nos na nosa carta tamén contamos con un plato especial sen gluten para os que non poden tomalo e demais. Temos tamén xunto con repolo de coristanco, galego. Non se trata de substituir nada, é máis ben que Galicia, como o noso inverno, tamén pide variedade. Na Coruña, cidade picasiana, acaba de ampliarse o espazo de uso cultural dedicado á figura de Pablo Picasso, un lugar que se abre á cidadanía tras as obras de rehabilitación do primeiro andar da Casa Museo. Este é o novo aspecto do primeiro andar da Casa Museo Picasso, un espazo que conserva a súa estrutura orixinal, pero pensada para darlle novos usos. O que queremos é que os creadores, os artistas, os visitantes que veñan a esta casa a facer obradoiros, residencias formativas, todo tipo de actividades. Mantense igual a vivenda situada no segundo andar que recrea da familia Ruiz Picasso. Viviu aquí entre 1891 e 1895, sendo Pablo un neno. Este é un roupeiro, é orixinal da casa, é madeira de castiñeira. É unha anécdota que o pequeno Pablo, como está todo o día a pintar, pois aquí no chan comeza a pintar a Torre de Hércules ou axúdase coas liñas deste roupeiro. Integradas na casa, copias das obras da época coruñesa de Picasso. Tamén hai orixinais da colección de gravados Soño e mentira de Franco, realizados en 1937, actualmente en préstamo temporal en Milán. É unha crítica tanto ao dictador Franco como aos horrores da guerra, os horrores que provoca no pobo unha guerra civil.
As novas instalacións nas que o Concello da Coruña investiu preto de 130.000 euros estreanse este venres con obradoiros artísticos inspirados na relación entre Picasso e o seu amigo escultor Calder. Data sinaladísima para varias xeracións. Tal día como hoxe, en 1984, Akira Toriyama publica o manga de Dragon Ball pros nenos da galega Son Goku. Procede do planeta Namek, ten o aspecto dun neno pequeno con rabo e unha forza sobrehumana. Bulma é a primeira persoa que lle fala das bolas do dragón e decide acompañala a atopalas. Uniránse á aventura o mestre Mutenroy, Yamcha ou Krilin. Crecerán xuntos e crecerán tanto o manga como a súa versión televisiva. Para 1989 é un fenómeno global. O capítulo que todos lembramos é a gran batalla co tirano Freezer, a primeira vez que Son Goku se converte en superguerreiro. É un dos momentos máis famosos da historia do anime. É un momento co que todos soñamos. Ata mañá.